Aquí tedes a estas mesas bárbaros que xa están a tope. Incluso agora, bueno, algúns saíron fora, pero nada, están bastante apretadas. Incluso chegaron a meter algo de sementes dentro da zona de cría, así que eu penso que imos xa a preparar a mudanza. Mudanza que imos completar cun módulo de Ant Dimension, que é este que vos vou ensinar a continuación. A este as vou a mudar. Como vedes, ten varias galerías que poden dedicar por unha parte a cría, por outra a almacenamento de sementes, vale? Un formigueiro de Ant Dimension. E logo, para o forralleiro xa verei o que fago, porque lle podo poñer este propio, de un por un, ou igual un maior, xa verei o que fago. Por agora, seguramente manteña o pequeno de un por un, que yo conectarei aquí. E, bueno, a ver canto tempo tardan en mudarse. Por agora, penso que ganas han de ter. Así que, nada, imos ver. Pois aquí temos o módulo xa conectado. E nada, o que resta son dúas cousas. Primeiro, abrir a porta. Está un pouco dura. Aí vai. Vale. Aí temos aberta. E vou destapar a zona de cría, porque así vai favorecer que se muden. Vale, entón, a idea é pasar desta zona que agora é luminosa e tamén menos húmida a esta zona de aquí, que, o dito, utilizarán para cría e para almacenar comida. Mira, xa temos unha... Que rápidas son. Xa temos aquí unha exploradora. A ver que tal lles parece. Mira, xa van dúas. Isto vai rápido, Iremos vendo que tal. Pero nada, a ver, penso que lles vai a gustar, segurísimo. Nos aseguramos de que non haxa puntos de fuga, están as portas pechadas. Estas son zonas do bebedeiro que non teñen que usar saída. Así que, nada. Aquí así imos deixar que tranquilamente se vayan mudando. Ollo, porque xa pasou apenas un par de minutos e mirade o que se montou aquí xa. Comezaron 2, 3, 4, 5 exploradoras e xa acompañaron un montón delas. E ata non sei se levaron algo na boca dunha mosca que lle botei, que apareceu por aquí. E nada, o sea, parece que lle está gustando. Bastante rápido, Bastante rápido. A pena que non se vea ben porque non quero levantar a tapa por agora. Pero vamos, comparado xa co que está aquí aliviado, xa hai unha diferenza. De momento, si a raíña sigue aí. A ver, que se moveu a raíña. Aínda... Aquí está. Non? Aquí está. Veña que vai seguir, Ademais, nada, 5 minutos, 6, 7 minutos, pouco máis. A ver se seguimos o seu percorrido, porque non se ve moi ben. Perdina de vista, xa está, non? Aquí está, sí. Perfecto. Pois mirade, ultra rápido. A ver, é verdade que axuda que destapar aquí, A todo hai que dicilo. Pero vamos, matemático. Ademais, as primeiras exploradoras que se moveron aquí xa moveron incluso cría. E nada, pois parece que lles gusta. Así que nada, a ver, agora tense que estabilizar, mover tamén todas as sementes que teñen almacenadas para aquí. E supoño que a raíña, en última instancia, virá para esta zona do centro, que está máis preto do que a humidade do bebedeiro.
Pero bueno, xa un primer paso xa o temos. Perdón polo enfoque, pero como está este plástico, bueno, este metacrilato vermello, pois non axuda a enfocar e moito menos a ver. E así como está agora mesmo a zona onde tiñan antes a cría e onde aínda teñen case todas as sementes que almacenaron, que en breve irán movendo, vale? Por lo menos parece que toda a cría xa a moveron e comezarán en breve tamén coa coa semente. Aquí é complicado, Aquí é complicado que non quería molestalas, pero bueno, xa sabedes que a curiosidade matou ao gato, non? Entón, imos facer unha pequena excepción. Non hai que molestalas, pero bueno, imos facer unha pequena excepción rapidamente. Vale, aquí as temos, pois como vedes, raíña, que non se moleste, xa vou a tapar, pero está aí e con cría. Vale. Pois nada, así que se complete isto, retirarei este pequeno formigueiro de fundación inicial. Penso que deixarei primeiro este foralleiro e así que avancen este ano e que creen máis, pois igual lle poño un maior que xa teño preparado por aquí. Así que nada, bueno, penso que ata aquí chegamos por hoxe.